ter os mellores pastos, para que as nosas vacas nos dean un leite único. E hai que saber coidalas como sempre se fixo. Hai que ter gandeiros expertos para ser un líder na produción de leite en Galicia. Hai que ter grandes ideas e medrar con proxectos innovadores que poñan a tecnoloxía ao servizo dos nosos animais. Hai que traballar para darlles ás nosas vacas unha alimentación natural e equilibrada. Hai que ser rigorosos para que nos coñezan pola nosa calidade. Hai que elaborar un leite como o de antes, cheo de sabor e con todas as propiedades. Hai que ter produtores de confianza, que se encarguen de todo o proceso e que nos leven o leite a casa. Porque temos ideas, recursos, calidade e innovación, inviste na nosa terra. Costa da Morte, o que hai que ter.